calquera teoría destas que eu digo ou que diga hoxe en día calquera filósofo, vale? Que sempre destacan máis eles. Cando após muller na sociedade esteas falando do que esteas falando, se és muller, tes sempre algo aí que se engade como un peso, si? Son moi basta así falando, non? E cala a boca, home, se xa na escola medio patio era para vos, para xogar ao fútbol. Xa, pero é que eu, como nunca xoguei ao fútbol, os outros nenos ríanse de min. Vale, moi ben, si? E eu vivía ali nunha pequena zona residencial, imos chamar, que lle chamaban así, que era unha aldea, pero que asfaltaron as pistas, si? E era todo nenos. Unha vez saín da escola, collín o paraugas e deille a un deles, hasta fartar, e daquela ganei o respeto deles. E agora podo dicir, tranquilas todas, que se pode, porque eu puiden. Claro, ganei o respeto dos nenos con violencia. E agora vou usar como un exemplo de que ti, muller, podes ser, porque eu como fun, daquela, non me veñas con que ti non xogabas ao fútbol e se rían de ti, que vale, que estamos de acordo e que podemos falar diso, pero vamos falar de como isto para as mulleres é como unha corda que vai a rastro toda a túa vida. Vai toda a túa vida. E hoxe tes que darlle co paraguas a outro neno, e na adolescencia eu lembro cando saquei o carné e andaba en coche, eu tiña un mozo maravilloso, ademais, de rapaza, e el foi a unha armería e mercoume un spray de defensa e eu, para ir dun sitio ao coche ou ao sair do coche, eu este spray levábao no peto por si me pasaba algo, si? E despois é que podemos falalo así ao longo de toda a túa vida. Como muller a veces parece que estás sempre á defensiva, e cando chega o momento aí duro, é que parece que tes que ser violenta, o do paraguas, o do spray, si?